Bueno, vos explicar un pouco que faigo eu, porque me preguntan moita xente polo pisto este que boto moitas veces, que lle boto ou como o fai. A ver, eu faigo con cousas da huerta que me sobran, con tomates, con pimientos, cando é época que está todo plantado, pois, bueno, non se dá consumido todo, entonces, pois, ou non se consumir todo, pois hai veces que antes de que se estropea, unhas veces congelo e outras veces, pois, faigo. A ver, eu chamolle pisto, pero bueno, sei que pisto que igual non é. Entonces botolle allo, zanahoria, cebola, pimiento. Se vai verde solo, pois verde solo. Que hai verde rojo, pois verde rojo. E tomate. Se teño calabacín, pois calabacín. Se hai igual, pois calabaza, pois calabaza. Bueno, o sistema é o mismo. O que vai levar sempre é allo, zanahoria, tomate e cebola. E pimiento. Isto levo sempre. Despois das outras cousas que hai na huerta, pois voulle botando según vou tendo. Vale? Veña, pois vamos allá. O allo. Cuidadito. A cebola. E voulle botar o pimiento. Vamos allá. Aquí cunha mau non dou feito moito, Vale, e voulle botar a zanahoria. Isto vouno todo sofreír hasta que estiña ben sofrito. E despois boto o tomate, porque o tomate como ten moita auga, tampouco non se lle pode botar así con isto. Bueno, pois xa vedes que aquí xa está pasadiño. Agora voulle botar o tomate. Isto é un pouquiño que fixen, para que vexades. Porque eu cando faigo, que eu teño na huerta, faigo pois unha pota grande para meter pois bastantes botes e bastantes veces. Porque claro, todo o brao, pois a huerta vai dando, entonces eu vou recollendo o que non se consume, unhas cousas congelos, pero outras fago así, así, como un sofrito. Eu chamolle pisto, pero bueno, é como un sofrito. E despois, eu todo o ano, pois, consumo moito. Vale? Ai, vai, pai. Agora que se pasa o tomate, e xa está. Xa está casi listo. Bueno, pois isto xa está, vedes? Xa está pochadito, pasadiño todo, tomate, todo. Agora, vou no deixar enfriar un pouquiño, e depois xo boto no bote de cristal, e depois poño ao baño María. Vale? Bueno, pois xa vedes, xa están nos botes. Só me deu 2 porque, a ver, non era moito, era poquito. Vale? Entonces, claro, era para enseñarvos como o faigo. Eu isto xa, como os dixen antes, faigo, pois, bastante cantidad, moitas veces, outras veces menos, para que non se me estropee o que teño. Bueno, agora, metino nos botes, tapeinos. Os botes xa están esterilizados. A ver, metelos en auga fervendo. Vale, mas as tapas tamén. Agora, vou meter aquí na pota, cubrilos de auga, e bueno, e telos pois sobre uns 35, 40 minutos, desde que empezan a ferver, vale? Poñolles un trapito aí debaixo e despois xa salen, deixalos enfriar e gardanse todo o ano, que é o que teño eu. Vale, quería vos enseñar unha curiosidade, non sei se conocedes, se non. É o que teño eu na miña huerta. Vedes, estes son allos, os allos normales de sempre. Dos dentes, que, bueno, tampouco non é que señan moi grandes, pero, bueno. Pero quería vos enseñar este dente de allo. Aquí, na miña casa, chámase allos castellanos. Este é un dente solo. Normalmente ten 4 ou 5 a cabeza. Era para comparar. A min gústame telo, porque é algo que tiña miña mãe. Entonces, pois, para non perder a semente, para non perder algo que miña mãe cultivaba. Vale? Pero tamén os uso os pequeniños. Que pasa? Que este non ten tanto sabor, non é tan fuerte como o pequeniño. A ver, é allo, é todo, pero non ten tanto sabor, nin tanto olor cando faz os sofritos ou faz as cousas. Vale? Vale. Era unha curiosidade que vos quería enseñar. Veña, chao.